E de aí ven que estemos buscando unha forma de que estes nenos e nenas vivan nunha especie de fogar, que estén un pouco confortables. Entón, aquela gran sala da que creo que teño falado, na que iba a ser unha sala multiusos, que de feito é sala multiusos, xa están dormindo tamén os 150 nenos que temos cada día dentro da escola. É unha sala moi grande que se fai yoga, ali cantan e bailan, ali se recuperan clases atrasadas, pero especialmente un dormitorio. Hai todos os bauriños afilados aos lados, se poñen esteras. Estou falando fora do micrófono. Óyese. Bueno, se poñen estelas, se durme en dous ou de tres en tres, e parece moito máis cómodo eso que un colchón, dado polo calor que fai na zona e demais. Ben, ahora os nenos xa están dormindo aí, pero ahora ven o problema das nenas. Aparte de que é un problema grave, porque non é inspección do goberno, o goberno non se ocupa para nada de solucionar os problemas, pero sí se ocupa de complicar a vida a xente. E resulta que en unha escola do goberno quedou embarazada unha moza de 16 anos, aquilo foi terrible na India, foi un gran desastre e mandaron inspecciones. Na nosa escola non houbera inspectores, non houbera nada, e claro, decataronse que ali non era só escola, que era unha casa de acollida e que dormían un montón de nenos e nenas. E cando digo ao inspector que está todo ben, eu toda contenta, porque as instalacións, o terreno, todo, hai un problema. Qual é o problema? Que na high school, que somos octavo, noveno e décimo, teñen unha edade donde é obligatorio por normativa que durman en recintos separados. Claro, recintos separados non como habitacións separadas, que nós os tiñamos en habitacións separadas. Eso foi hai máis ou menos 3 anos. Eu me digo apuradísima porque digo, nós temos os cartos para cada mes, para darles de comer, os profesores, que todo o mundo de autonomía, para ver onde sacamos o dinheiro para facer unha casa fácil. Pero, como funciona a masia, todo se foi solucionando. Logo o arquitecto este de Cangas, Xavier, que nos fai todo, el paga viaxe, paga estancia, colabora con dinheiro, era o seu padrino. El sentouse ali a mirar como se vivía, como tal, e fixo un proxecto. Eso fixo no Nadal deste ano, no anterior. E o proxecto consistía en un dibuixo dunha especie de mandala na que se sitúan 5 casiñas con un jardín polo medio, un patio en frente e unha hilera de aseos. E ese proxecto, unha familia que ten moito que ver con Cangas, dixo que iba a colaborar. Ante isto, empezamos a facela. En este inverno se fixeron as 5 construccións, non sei se ponen as fotos, está por aí, a salir a luna, onde se ven as 5 construccións onde van a dormir en cada casilla sobre 20 nenas. O sea, que ao final tenemos para as casi 100 que duran, porque tenemos 150 nenas. Temos máis ou menos uns respecto a nosa casa flor, que non se usa veredes, pero me gustaría moito que o festival, o mercadillo que vamos facer, ademais, o pobo de Cangas, que tanto colabora con a escola, aporte que se consiga de todo isto pagar un pétalo, unha casilla, unha casa que veña de Cangas. Este é o objetivo. Entón, antes quero agradeceros a todos o esforzo, o instituto que cada ano traballa un montón para facer isto, os que participades, os que vides, e a todo o mundo. E se cada un pode poner unha liña de arena para acabar a casa flor, acabaremos este ano, así que para o próximo festival os contaré como vai a historia. Despois, bueno, non me tengo nada máis porque este é un festival e moitas grazas a todos. Unhas compañeiras nosas, tamén felizmente graduadas no IES María Soliño, Sara Vázquez e Carla Alfaya, interpretarán a seguir un tema composto por Sara Vázquez, que leva por título Perfect, acompañada por un corpo de baile formada por outras neograduadas, Alba Vidal e Yaiza Portela. A todas os nosos parabéns e o noso aplauso.